Bueno, pues mira, con este temazo no yeah. Non vamos tapar moito a Loquillo porque, a ver, non é plan. No, a ver, se ve tú perder de aquí. A ver si vai perder fama por culpa nosa. En absoluto. Aparte moi alto, non que se lle ve. Non hai problema. Pues estamos aquí con Iván y con Diego de Noticias Dispersas y de OK. Por fin veñen os conciertos a Ourense. Os conciertos, a ver los ailos, pero, por exemplo, os Ratantes que non veñan en 4 anos, non é chamativo. E Loquillo tamén, Entón, unha historia curiosa co É que alcalde. lo que yo é unha historia, hai unha historia co Concello de Ourense. Pues a ver, contadle, chicha. Que Loquillo iba a vir hai 3 anos ás festas de Ourense, pero non pecharon o contrato, entonces non veu e o alcalde dixo que iba a denunciar, pero creo que non o denunciou. Digo que ten non pechar contratos. Hai que prefirmar antes, non? Claro. Hai que prefirmar. Incluso si se pode dar un adianto tamén. Aí lo dejo, porque Que lle si fai no- má falta, Loquillo. Pero bueno, agradecese que haxa eventos como este, joder. No, estaba eu comentando que en Ourense hai como pequenas festas dispersas, pero concertos como o Ourense Sound ou como este, parece que só están na beira de Ourense. Festivais son escasos, son moi pequenos. O Estrunga que está en Perín, Ourensao, pero hai 4 ou 5. E, sin embargo, outra provincia interior, como a quen di, Lugo, ten bastantes máis que nós. A eso me refiero, que están moi concentrados á beira da capital. Sí, Os grandes, hai pequenas cousas, hai pequenos festivaliños. Que hai que valorar as pequenas cousas e os Ao concertos. contrario, eu son desas. Eu por eso Eu son desas, de digo, feito, en Ourense hai unha vida cultural máis alá do oficial en moitos bares que hai que valorar e poñer en valor. No, Pasan si, moitas si cousas. ao contrario, non quero, pero tamén para que a xente achegue a conocer ese outro Ourense que non o solo o que está na beira da capital, non? E eu, de feito, son máis de pequenos eventos e eu solicitei dos concertos do Xacobeo, solicitei os menos masificados porque creo que son unha os que máis hai que axudar e outra que son os que temos este espacio un pouco máis para facer. Non é tanto mogollón, Para sabes? falar un poquinho, tú eres de ir a Entroido de Vilariño de Conso, Guau, ir ali a montaña. Eso. Ahí no me toques, Ahí no me toques. Pero, pues, ainda que haxa unha cultura, bueno, militante como hai en Ourense, que haxa máis eventos como este, porque eso significa Por eso che digo, que as porque- institucións implican que hai vida, ten que Porque verse. a eses eventos máis pequenos que duren moitos anos, pero son para esa xente máis de proximidade. Xente para que poida facer turismo necesita máis desto, sabes? Sí, moitas veces, sí. Porque, por poñerche o exemplo, a mellor non iría tanta xente a Villalba se non fora polo festival ou Sí. non iría, imagínate, de Viveiro. Canta xente gracias ao Resu non vai a Viveiro. Viveiro está no mapa gracias ao Resu, hai que ser así. Pois imagínate que pasara eso en outros lugares pois que tamén o precisan, non? Entonces noto un pouco esa falta que en Ourense, ainda que hai eventos maravillosos e que son riquísimos e que ojalá nunca se perdan, que haxa un pouco máis de non tan concentrado na capital, vamos, que xa sei que ningún nin outro están na capital, pero están rozando, Sí, están rozando, sí. están rozando. Pois ojalá, tío, ojalá. Pois un E que placer. veñas vernos. Home, eu xa estou militando para Ourensanía, xa son multipropietario, porque aquí con 1000 euros compras 6 fincas. Bueno, tampouco te pene. Tampouco te... Aquí se... A 2 euros En metro San cuadrado. En San Xoán de Río igual sí. Home, non che digo na Plaza Mayor, pero a 2 euros o metro cuadrado, non me jodas, tío. Temos que ir a Idealista tú e eu vamos mirar a ver se é verdade ou non é verdade. Bueno, José. Bueno, un placer. Encantado. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.